Veño con unha reflexión pequena sobre a publicación que fixo Moderna de Pueblo sobre as mulleres que deciden non vincularse con homes no plano afectivo sexual, que decidimos, que eu tamén son esa muller, non? E que cada vez é máis habitual. A publicación está moi ben, pero eu fixen aquí un pouco as miñas reflexións. A primeira idea que eu teño, ou eu desde a experiencia propia, é que cando ti decides non volver a tentar, facer unha parella, non, porque ao final é unha inversión de tempo e de afectos e de coidados e decides que non a vas facer, que non estás disposta a gastar a enerxía, niso e punto, que eres libre de facelo. E que se fai non é un tirei a toalla, eh, non se fai desde un como unha rendición, e faise desde a lucidez. Hai un momento, tío, que ti que chega a lucidez, e non é fácil, non é que chega a lucidez e que felices son así, non? É un proceso moi duro de, por exemplo, decirte a ti mesma, eh, que tiveches uns vínculos cos homes que non valían nada, que eran ruíns, que creo que a parte máis dolorosa que tes que facer é dicirte de verdade que non era bonito, non foi bonito, non pagou a pena. E en serio, eu creo que cando unha muller chega a ese punto, non? Isto falaba unha vez ca psicóloga. Dicía ela: "Ti non lle podes dicir ao teu cerebro que ter unha relación cun home é algo bonito, que paga a pena, porque o teu cerebro, a súa experiencia dille que non o é, que non o é". E eu creo que é a verdade máis dura que te tes que dicir é que perdeches moitos anos da túa vida en vínculos moi ruíns, moi merdentos, con persoas que non che querían, homes que ti querías ben e eles a ti non che querían, nin sequera te respectaban. E daquela, aí chega a lucidez, non? Na que ti dis, isto é social, é un tema cultural, que o apuntaba así Moderna de Pueblo na publicación, é algo cultural e eu non quero participar diso. Non quero participar deses guións de citas de eu só quero vivir. É un acto de lucidez que é molesto, porque eu pensei hoxe, non, a raíz desta publicación, cousas que os homes din das mulleres en xeral, non? E que de min seguro tamén dirán. E que é moi intensa. E eu, penso, non, agora que levo desde 2022 ou así que non quedo con tipos, que paso deles. Iso que era que eles vían como intensidade, de repente é unha tipa profunda, non? A intensidade xa é profundidade. E logo está a idea de que o din moitos tíos, non, é que pedía cousas que eu non podía dar. E pregúntome, que cousas pedimos as mulleres que despois, neste acto de lucidez, decidimos non vincularnos con home, que tal cousa pediríamos? Que podemos ter vidas plenas sin que ninguén nos dea iso. E agora penso así, anos despois, e digo: como podo vivir con tanto sosego, facer tantas cousas, ser ao mesmo tempo activa, mais non intensa? Quero dicir que ás veces dis: "A ver, perdón por vivir, sabes, por aproveitar o tempo e eu que sei, ir bailar, ir ao teatro,
marchar uns días por aí, perdón, perdón pola intensidade. Eu podo dicir que na miña vida, non ningún home me quixo, ningún home me quixo ben, a ningún lle importei realmente, non? Eh, Estaba aí, era circunstancial, ningún me viu, ningún me valorou. E esas son esas verdades duras que tes que dicir. Porque, a mí isto custoume moito, tes que renunciar á lembranza de que ti, viviches as túas historias de amor bonitas e así. Non é certo, non é certo. Eu non vivín ningunha historia de amor. Eu vivín historias onde eu era útil, naquel momento servín, sobre todo desde que me divorciei, sabes, pero é que tal cual, eres unha circunstancia. E daquela, eu agora cando a veces, antes cando preguntaban e ao mellor dáballe voltas, porque os tíos son moi complicados. É que ti non soubeches escoller. Logo pasei por unha fase na que calquer cousa dicía: é que eu non souben escoller". E isto tamén levaba a unha conversación moi incómoda, porque podes falar con alguén que coñece a un tipo co que ti tiveches, ou eu que sei, o meu exmarido, e agora teño unha resposta moi boa que corta as conversas. Cando sobre todo esta idea de: estás divorciada, como non volveches a...". Sempre contesto: ningún me quixo. Porque creo que é tan certo, creo que dixo unha verdade tan grande, e ao mesmo tempo bloquea moito, porque que che responden a iso, non? Non che digo, normal, quen te vai querer sendo como es? Ou sexa, ou che faltan ao respecto dunha forma moito máis evidente, porque dicir que non sabes elixir, para min tamén é unha falta de respecto, pero, ou sea, ou fan así, ou quedan como, hostia. E como ademais paréceme que digo verdade, pois esta é a idea. E aparte, a min faime ben contarme a min esta verdade. Contarme a min a verdade de que ningún home me quixo. E a min as miñas relacións a nivel meu persoal non me deixaron nada bo. Esta verdade tamén ma dixen eu, sabes? Si, aprendeches, pero aprendeches desde que te traten mal. Que persoas que ti queres, e coidas e respetas, non te respecten a ti. Ser obxecto dunha forma ou doutra, que non poidesen verte coma suxeito, e é desde aí que aprendeches. Bueno, pois Dios lo pague que aprendeches. Esa lucidez que digo eu, non? Na que te dis estas verdades e daquela decides ser ti, libre, non mirarte máis co ollo masculino, isto é moi importante, non? Hai unhas semanas fun ao teatro e arregleime moito, cando vou ao teatro gústame moito arreglarme e vai toda guapirma, e o teatro era no Val do Dubra, que aparcas diante do auditorio, sabes? Eu iba aí, guapirma, e entras ao auditorio, apagan a luz, ve o teatro, marchas, colle o coche e así, por exemplo. Arreglarte para ti, para vivir o momento, algo que a ti che gusta moito, porque eu disfruto moito isto, e facelo para ti, porque eu non quedei con ninguén me ia ver, ia beber xente, pero si, non quería eu gustarlle a esta xente. E xa deixas de verte con ese ollo masculino, e iso é, aí é outro nivel. Aí sí que eu digo, como muller, trascendeches toda a merda patriarcal, e daquela aí tes que dicirte tamén esas verdades. Que por máis que ti te mirases
co ollo masculino e xa non vestirte, senón que moitas veces adaptases os teus comportamentos ao que sabes que a eles lles gusta, tampouco valiu.